Nesa aventura do Atlántico, pois tamén nos atopamos a historia dun personaxe controvertido, un personaxe pontevedrés, Benito Soto, o último pirata. Din que Espronceda se chegou incluso a inspirarse na súa andaina para facer aquese fermoso e coñecido
canción del pirata, non? Este personaxe comezou a súa aventura en Brasil, no Defensor de Pedro, que cun motín fíxose con el, nomeou no Burra Negra, e con esta Burra Negra asaltou, asesinou, roubou en todos os barcos cos que atopaba no Atlántico. En algunhas desas embarcacións quizás viñeran músicos tamén, porque eran naos portuguesas, estadounidenses, tamén irlandesas, e quizás nesas barcas, nesas naos, pois atoparan estes sons como os que imos a tocar agora da Iris Session. A súa andaina Benito Soto din que fixo un tesouro, ese tesouro nunca se atopou. É unha historia fermosa realmente, porque parecía que podía estar agochado na Casa das Campás en Pontevedra. Cando a remodelaron, pois viuse que efectivamente que non. Pero hai unha segunda parte da lenda que el escapa de Pontevedra co seu barco, co seu tesouro, e naufraga cerca das costas de Cádiz, e, bueno, é apresado, forcado en Gibraltar, con tan só 25 anos, pero fixeron moito dano. E xa a colofón da historia, con isto me permitides, xa tocamos, é que apareceron unhas moedas de prata na praia de Cádiz, con cuñadas en 1700 e demais, din que puidera ser ese tesouro, ou parte dese tesouro de Benito Soto. A xente saiu á praia, colleu as moedas, e el tío de la Tiza en 1904 dedicou o que agora ese tanguillo de aquellos duros antiguos que hoxe o himno do Carnaval de Cádiz. Vedes, Benito Soto, incluso esa andaina está tamén aí nesa lenda, e o himno desa festividade. Bueno, volvemos un poquinho atrás. A Burra Negra, naos irlandesas, son irlandeses Iris Session.
de estar neste terceiro Festival Intercéltico de Baíña, que desexamos moitísimas edicións que se podan celebrar na rúa, que se podan celebrar na rúa, que non chova. Moitísimas gracias á organización, sei que traballaron un turno durísimo, constame que se esforzaron un montón para levar este proxecto adiante, un proxecto que debe manterse, que debemos apoiar. Moitísimas gracias a todas as institucións tamén que participaron do conxeito activamente, a toda a xente, como non, a Concello tamén, que vense que fixo un esforzo para que nos, e todos os grupos que participan neste evento, pudiéramos participar. E como non, a todos vos, por tantísimo calor, por estar aquí, a chegarvos, a compartir as músicas e de volta, talento mar. Moitísimas gracias, amigos. ¡Hasta sempre! ¡Gracias!